Falei de Mikhail Bakhtin, iso da heteroglosia e todo máis. Hai unha cousa que el investigou que foron os antroidos no medievo. É algo moi amplo e é moi interesante porque fala de como a festa do antroido podía invertir, si, as clases sociais e todo isto. Un ano, polo Antroido, disfraceime de galeguista e reintegracionista. E ademais, eu vou ao Antroido a Oza seguro, se non vou cos de Oza, que para o caso é o mesmo. E hai varias persoas ían nas listas do BNG. De feito, hai un concelleiro no meu grupo destas cousas. Ademais, levámonos moi ben. Collín a bolsa de carballo, é que eu teño aquí, é que eu collín, é que eu teño aquí á man. A tote bag do concello de Carballo é tuneaina. Carballo reintegrado, puxenlle hasta aquí no depósito unha estreleira e tal. O Antroido ten esta cousa de interpretar algo. Eu ia recollendo sinaturas, fixen ese peto, para que fixesen unha doazón, si, fagan unha doazón. E no este das sinaturas, puxeno, faz a túa doazón. A lingua que nos une non é barata. Nesta frase está recollida esta crítica que facemos, que non a fago eu, que a fai moita xente, non? De salvar a lingua, pero parece que sempre hai que meter o carto polo medio. É que é certo, é unha crítica que está aí, non é que o digo eu. Eu useina no Antroido, vale? É moi interesante o dos antroidos, darlle a volta. Daquela, como eu chego alí, e hai xente, ademais, do BNG, da mesa. Si estaba ali o da mesa, bueno, xente. Do BNG de outros concellos, pois xente galeguista, de la galleguidá, cona. Eu vou así, e daquela atopas as persoas que entenden o teu punto de antroido, que leva sempre esta crítica política, e encontras, como topei eu, unha persoa do BNG, que non é daqui de Carballo, que se ofendeu, que dixo: pois tan galeguista non serás se non soportas o contido político do noso Antroido. Si. Pois é este tipo de cousas son cas que eu non podo convivir, de porque o noso, por en valor o noso e tal, e ti, cando és como a min, que está en ti, é que para min non, eu non entendo o Antroido sen o contido político, e non é algo planificado, é que para min o Antroido é iso, quero dicir, non sei, podo disfrazarme de moitas cousas, si, pero teño que adquirir un rol. Cando vives con esa naturalidade e daste conta que aquelas persoas que din adorar o noso non están nesa liña, tamén te das conta que non é o teu lugar. Volvemos ao ontolóxico. Se eu vivo de forma ontolóxica e resulta que quen é visible, está no radar, cobra as 4 pesetas, non entende nin a retranca, nin calquera reviravolta que ti tes no falar, non soporta a crítica política do Antroido, ou a veces a crítica política que hai na nosa fala. Vale, pois cando as persoas que din defender o noso non poden comprender iso, unha tamén sabe que non é o seu lugar. Ía por aí. E o dos antroidos está guai, porque ademais, pois mira, o Mikhail Bakhtin investigouno no medievo.
como podemos darlle a volta aos roles, ás posicións sociais e a todo, e ofrecerlle ás outras persoas a visión que temos delas. E isto é máis útil que aparece. Por unha parte, para ti, aquilo que che incomoda a veces ou o que sexa, pódelo expresar. E podes ver tamén como te ven de volta. Aquí hai unha cousa moi curiosa. Cando en Galicia se fala do estereotipo, cando se fai humor, a vella, o vello da aldea, sí, fálase dese estereotipo, eu nunca escoitei a unha señora da aldea queixarse dese estereotipo. As señoras da aldea vían as cantareiras de Ardebullo, os tonechos na televisión e escanjallábanse a rir. Porque é unha caricatura da nosa identidade e non está mal. E disto, es que ríos de tinta correron sobre iso. Pero quen se queixa diso? Persoas que non... esa identidade política cosmopolita superficial académica quéixase dese estereotipo e quen podería, ou que se ve, ou partes de si podeas ver nesa caricatura, ri. Pero, cando despois caricaturizas esa persoa galega, académica, galeguista, que tal, sí, tamén se ofenden. E daquela, aí comprendes que é só unha identidade superficial e hai autoodio, non querer ser nada do que somos, sí, querer ser outra cousa. Que isto tamén o falou Fanon, sí, a falta de aceptación do que somos como pobo diverso, que somos os tonechos e as cantareiras de Ardebullo e tamén sabes, a lingua que nos une non é barata e todo así. Unha dase conta que non é o teu lugar, nin é un lugar onde se pode ser galega como tías e vendo a sociedade nosa como é, que logo veñen e dinche colocarte en radares que reparten pesetas, persoas que falan de defender o noso, sabes? Porque a lingua que nos une non é barata. E imos facer cousas que levan un premio e que abren camiños a facer un vídeo para a deputación, unha cousa que che dá a TVG, ou promocionar os premios o festival de non sei que ti vas cobrar, sí, porque a lingua que nos une non é barata e ter isto tan normalizado que o digan xa sin vergonza, sabes? Ai, se ti non sabes, que pouco falta por dicir, se ti non sabes falar o galego para que te entenda quen te ten que entender, pois iso. Eu, por aí non é. O de promocionar a lingua, por aí non é. A lingua que nos une é de balde. É de balde, e nada máis. E hai moitas cousas, porque cando ti da defensa da lingua fas a túa identidade superficial política e fas a túa profesión, ou parte dos teus ingresos chegan da defensa da lingua, estás defendendo máis a túa lingua ou a túa posición dentro dese movemento ou o teu propio negocio? Cada un que faga o que queira.
Retireime. Retireime e sinalo. E penso sinalar estas cousas. Porque é necesario. En política non se pode deixar que se acomoden os cargos políticos e todo o que vira de arredor diso. Precisamente, todos os radares, todo... Que non estou dicindo nada que non leve pasando desde que a política é política. Recomendo ver os documentais de Historia de Galicia, que están subidos en YouTube. Hai un que fala da figura do cacique. Como funcionaba o sistema caciquil. Non, hai de o ver. A ver se a quinta está funcionando. Que só se renovou, sabes?